Nunca antes este ambiente se vira no barrio da Tinería. Es alucinante la cantidad de gente que hay, el buen ambiente que hay. Quizáis nisto algo tivo que ver a virxe do camiño. Le hemos rezado con mucho cariño para que saliera todo bien. Nos ha recompensado con buen tiempo. O tempo e a animación que os empresarios deste barrio organizaron nesta festa para integrar esta zona do centro na vida da cidade. Queríamos que fuera unha fiesta abierta, llena de música, de color, dinámica, e la verdad que, bueno, el tiempo acompañado, que era muy importante, que era por lo que todos estos días anteriores estábamos un poquito nerviosos, pero al final la verdad es que la gente ha respondido muy bien. Y sobre todo lo que queríamos es que las calles se llenaran de gente. De momento, objetivo acadado. A xornada deixou unha imaxe histórica nun barrio histórico que, grazas a iniciativas como a esta, deixa de dar as costas á cidade para recuperar a súa imaxe. Dende o Concello, super orgullosos de colaborar para rehabilitar e darlle vida de novo a este barrio tan emblemático e tan bonito da nosa cidade. Ademais de colaborar xunto a outras administracións nesta cita, o Concello está a levar a cabo actuacións no impulso deste barrio como viveiro de empresas que xestionará o CEI Nodus. Un antes e un despois para a Tinería, que busca un oco na vida social e cultural na capital das murallas.